Eu, bailarina de danza clásica, tamén chamado ballet, arte en movimento que con menos anos me brotaba por cada poro da pel. Con cada paso expresaba un sentimento, capaz de flotar tan alto, capaz de acariciar ca punta dos meus dedos cada estrela do inmenso firmamento, capaz de voar, capaz de soñar sin necesidade dos ollos pechar. Pero a veces os soños pasan a ser pesadillas, e aínda que por fora me vestían de branco, por dentro comezaba a estar podrida. Choraba vaguas caladas porque nin siquera elas berraban, sempre ca cabeza agacha por moito que máis tirara. De exemplo, unha longa vara que con firmeza agarraba a que sin duda mandaba. De compañeira unha pesa que sen piedade marcaba o que eu sin respirar agochaba. E tras esa cifra cada vez máis menguada, esa mirada xulgante que sen berrar xa falaba. E mañá, esa cifra xa era máis reducida, loitando contra os mareos e a mirada enrevesada desa muller elegante que todas idolatraban. Eu, ansiosa desa perfección, pechaba a boca e sin querelo encollía o corazón. Cando esos kilos baixaban, ela orgullosa me ollaba, pero o meu ritmo freaba. Sempre furiosa e cansada, así esa nena se atopaba. Miña nai, desesperada, sen entender que pasaba, choraba desalentada, pero esa nena, por fin, encaixaba. O problema foi medrando e as forzas foron menguando e esa nai sobrepasada, enfrontándose o xigante, dixo firme e xa cansada: se non comes, nena, non seguirás bailando. Cada día eran uns gramos, pero a cabeza rexeitaba o que o corpo precisaba, no espello era unha extraña, un cadáver que ainda andaba. Con moita axuda e cariño, a cousa foi mellorando. Cada gramo, cada kilo, cada risa, cada abrazo, o fantasma de enfermidade aínda na cabeza habitaba, pero eu valente e empoderada cada noite contra el loitaba. E gañaba, e gañaba, e gañei. E agora, dende a distancia, compadezco as pobres nenas que morrendo por encaixar, encaixan, van por morrer. Mamá, fálame no oído. Mamá, canta misa nada. Contame esa historia de cando o meu corazón dentro de ti estaba. Mamá, non me esquezas. Mamá, non te vayas. Quédate conmigo, sécame estas vaguas. Mamá xa se foi. Aínda que segue presente, mamá non me mira, ela vive ausente. De repente volta e co mirar triste queda pensativa, pensa que está tola. Ai, miña mamaíña, que ben, estás de volta. Mais o sorriso fuxido de novo é apresado pola pena o desacougo de quedarse no pasado. E a min invádeme a rabia, o medo e a incertidumbre de se voltaremos velo ou foi só un falso engano. Maldigo o mal que a apresa na cárcere do recordo, onde a memoria fuxiu, pero esqueceuse do corpo. Mamá, miña mamaíña, fálame máis da túa filla, Isa, que un día esqueciches e agora chamaslle chica. E eu mentres contareiche o que amo a miña nai, o que a cuido, o que a mimo, o que anhelo o seu arimo. E cando os días son malos, a berros pides clemencia e suplicas por tua nai, e ti choras por non vela. Que terán todas as nais, canto a extraña su non dela, e eu tendo tamén a extraña, mais estando o carón dela. Vida, non me arrebates, ou arrebátame quizáis, porque a condea xa pesa para ela e para os demais. Miña nai, miña naiciña, arrebátame quizáis, porque está morrendo en vida, morrendo por recordar, ou quizáis por olvidar.